dos hemisferios cerebrales, non? Sí. Como unha mariposa, ves? Sí. Eso é o cerebro. Pero ya é o que está movendo il. E está girando, sí. E é o que gira a cabeza, non? Entonces está girando. En temperatura ya. Claro, pues no, estánse movendo. Non se notan, pero estánse movendo continuamente. Ahora vamos a puxar un pouquiño. E vamos a medir outras cousas máis. Aí está o cuerpo. Aí xa está. Tenemos o tronco. A izquierda quedaría o cerebro máis para arriba. E aí está o tronco, columna, corazón movéndose. Puxa todo un poquinho, suavemente. Para que me dé tempo a min e armaos, non? Sí. Anda aí, armaos aí, andan como se foran. Aí sí, mica. Estás movendo continuamente para arriba, para baixo, non? E aí xa se viu unha que ten 5 dedos Sí. perfectamente, non? O pulgar e os outros, non? Sí. E a outra anda lá arriba e tamén, claro, ten que poñer na posición que si está de frente non vale, ten que estar paralela, non? Aí ahora vemoslle a súa columna vertebral por atrás, non? Porque aún non podemos saber lo que é, non? Non, as Pintas. 16 ou por aí. Pero vese ben, mira, ahora te ponemos unha foto, un color. Mira que sujeto é no medio, claro, non van a estar guapos a esta edad, non? A mí xa. Porque ainda lle falta moita elaboración, non? Entonces arriba está a cabeza, e abaixo están os brazos, as pernas, a placenta andalle por aí molestando para a foto. Vexe se ven as dúas pernas abaixo, ¿verdad? Sí. Sí. Alá abaixo. Un brazo teno aí flexionado, ese ya está o codo, e despois debe ter máis para diante, entonces non se lle escapase do plano, non? Porque isto colle un plano e colle ese plano. E a cabeza arriba, a ver se... Esta edad non poden ser guapos. Despois xa a partir dos 20 e pico, se lle ve a cara xa se lle ven bastante ben, E anda o outra mão, que non habíamos visto ben, aí están de arriba, ves? Sí. Un dedo separado e outros 4 arriba. Este dámosle a que se mova, a vai se mover agora. Anda aí, facendo averías. Sí, anda En aí. movimiento. Está como un boxeador, non? Por exemplo, os brazos, as pernas, cráneo. Está medio elaborado lógicamente, ¿no? Pero xa se distingue bastante. Está como sentado, ¿no? Sí. E ahora, mira a mão agora, Sí. ten pegada a unha orella, pega a cabeza moitas veces, non? Está movendo continuamente, ¿no? Eso é bo, non? Sí, xa se lle ve unha orella tamén, a nariz, que o cordón é isto que hai que é o cordón. Sale aquí unha cousa para arriba e vai para ali. Ese é o cordón umbilical. Este está recostado contra a placenta, eso blanco que hai que o rodea, que non nos deixa ver alguna cousa é a placenta, aquilo dali da onda. Bueno, está de maravilla. Fai uns ejercicios. Traballa seguido. Está facendo algo. Está sempre movéndose, pero Sí. xa cada 6 semanas está se movendo. Non parando. O caso é que non se enrede co cordón. Eso non se pode pensar nisso, porque, o sea, o cordón está aí. Que normalmente vai de aí para a placenta, non? Home, eles cando suelen tener enrollamentos de cordón son no parto, a veces, pero aí notase, sácase antes, non? Antes do parto é moi raro. Pero bueno, non é imposible. Eso, claro, que aí dentro non se pode, Xa. non se pode estar pensando nisso, senón non se... Bueno, de momento aí non se lle ve nada de sexo, en principio non se ve que sea home, pero non se descarta, a este tempo non se pode descartar. O sea, non é
é o momento aínda, non? Aínda que non se vexa, que se aparecen testículos, non se pode decir que non vai a aparecer. Poden aparecer hasta a semana 18, 19. Esta columna. O corazón, que se temos que ir. Escrevei, non? Sí, Vai a 150. Aumentou. no estaba en 140, madre mía. Bueno, e agora a cousa máis importante para esta semana de todo o que vimos hasta ahora é isto, ¿ves? Isto é a nuca. Sí. Isto mide 1 milímetro e medio. Se iso medira máis de 3 milímetros para arriba, alto riesgo de alteracións cromosómicas. E hai que medirlo nesta semana, pero isto é importante Sí. que hayan feito ecografía nesta semana, ¿no? Hasta o día 1 nada. Porque senón non o van ver. Eso ten que entrar no ordenador nunha tabla que se lle meten os datos, ten tres. A longitud do feto, a elevada mai e esas medidas. Entonces, E eso está ben. un chega a 2 milímetros, era gordo, malo, por máis. E depois vese a la, así, xa, a barriga, as penas que van para baixo. Unha perna xa se van aos pés, non? Mira, sí. Xa andaban os pés aí. Xa se viron, mira, un pé visto de la palma, para baixo. Sí, por abaixo. Pero máis atrás tamén se lle vía. Como anda movéndose continuamente. Pero non para. Despois a outra medida que se usa neste tempo é o que mide de cabeza a culo a facer isto. Poden meter no ordenador. Se teñen o análisis